E aprobamos o anteproxecto de lei de pesca continental de Galicia. Trátase dunha norma necesaria que ten 4 obxectivos: convertir nos futuros líderes de Galicia, na futura población adulta, é dicir, os rapaces e as rapazas, nos primeiros defensores do ámbito fluvial, da pesca continental, da limpeza dos ríos, por tanto, garantir esta sensibilidade social. En segundo lugar, ir fomentando pouco a pouco, pero de forma determinante, a pesca sen morte, como un modelo sustentable de pesca continental en Galicia. Empregar a pesca como unha ferramenta de desenvolvemento rural, tanto desde o punto de vista económico como desde o punto de vista turístico. E, por último, dotarnos dunha boa planificación estratégica da xestión da pesca, optimizando os recursos dos 14.000 kilómetros de ríos susceptibles de practicar a pesca que temos en Galicia. Hai unha novidade importante, será que as persoas menores de 14 anos, sempre que vayan acompañadas de un adulto con licencia, así como os maiores de 65 anos, non terán que pagar nada pola licencia de pesca. Se trata, pois, de intentar, tanto os maiores como os menores, de concienciálos e de poder practicar en 14.000 kilómetros de ríos susceptibles de pesca este deporte, que é un deporte que busca cada vez máis a conservación dos ríos, a disminución da erosión dos mesmos, así como unha práctica dun deporte saudable que irá evolucionando hacia unha pesca sen morte nos próximos anos.